tal, señoras e señores? Benvidos ao Voltas co Prato. Outro luns máis estamos aquí cociñando na televisión de Galicia. E sabedes que aquí todo o que pasa, pasa de verdade. Non hai nada que sexe mentira. Si se queima cañotas, queimase. Si se queiman os cociñeiros ou se cortan, cortanse. É o que hai. É a vida da cociña, que é dura como o cañoto de verdura, pero é moi disfrutona. A nós gustanos moito. Seguídenos, como sempre, en @Voltas co Prato. Aí temos pendurados case todas as recetas que facemos todos os días do ano. Son recetas moi chulas, moi bonitas e que sempre cociñan os mellores. E os mellores están, como sempre, neste programa. Así que chamamos a Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Non é mentira, son os mellores. Son tan bons que agora en todas as festas tedes que ir a facer show cookies destes, Vades a un montón de festas, Bueno, un montón agora delas. non, eu teño que parar, que teño un restaurante. Vades máis vos a show cookies que eu vou presentar cousas por aí adiante, Sí. Claro, porque eso é produto do traballo. Sí. Que eu non traballo, non? No, pero tú non dar de comer. Que eso é certo, Claro. É que o de dar de comer é un negocio bo. A charleta Porque é ben, pero comer... Comer hai que Comer é comer. importante. Comer hai que comer, sí, eso é certo. Sempre se dicía, bueno, en Arzúa sempre se di funeraria e churrasquería. Son as dúas cousas, no. Que sempre funcionan. E imagina unha funeraria ao lado dunha churrasquería ou viceversa. Ben feito. Joder. Eso xa é... Eso xa é é un- Un negocio redondo. xa é un negocio. Podes ter as dúas cousas. Si ¿Qué pode tal? ser o mismo bono. Como estades? Que tal a fin de semana? Moi Moi ben. ben. Moi Sí. ben. Moi bien. Disfrutástela? Home, a tope. Sempre. Sempre a tope. Boa, tope. Mira, seguro que disfrutou moitísimo Con esta a nosa convidada, A ver que nos trae Estelita de Vilar Maior. Boas tardes, chámome Estelita, son de Grandal, Vilar Maior. Encántame as xudías, hoxe vin a elas, porque a familia encanta as xudías, sobre todo as miñas fillas. E fajoas guisadas, fajoas con ovo e chorizo e touciño, que están buenísimas. Pero quería novas recetas, porque tedes uns cociñeiros maravillosos. Que ideas me recomendarían para facerlles aos amigos e á familia? Moitas gracias. Un beso ás miñas fillas e á familia e aos amigos. Grazas. Un aplauso, vamos a dar un aplauso, Estelita. Mira, mira, mira para echar, mira, mostra iso a xente, mira. De Tuia Perves, feixóns verdes, aí tedes a Estelita, de Tuia Perves, nun dous cabalos. Eu tive un deses, Nun dous un bravo. cabalos, ese é un cochazo, Tive un deses, un bravo. Un cochazo, todo cheo de feixóns, Nunca xudías, voltaba, nunca que é como voltaba. lle chamamos, feixóns verdes ou feixóns máxicos, é os que tomaba Son Goku. O Tamén. feixón así collía a fava, verdad? Sí. Pamba, e volvía a forza. Pois nós hoxe, para darlle forza a toda a xente que nos está vendo, vamos facer unhas receitas increíbles. Xulio Mato, cal vai ser a túa? Presente. Presente, cal vai ser? Pois mira, eu vou coller os feixóns verdes, bonos... Mira, xa teño aquí algúns picados, ves, Oh, vamos picar vale. así en xuliana, que a mí gusta Gústache moito facer Porque iso, así, sí, porque a mí estos caldos é como así con un poquinho de aceite, encantan así, Simplemente escaldados ou un poquinho salteados, é perfecto. Pouco típico, Porque é pouco tempo, Pouco típico, pouco tempo. reducimos o tempo de cocción. Entón, que vamos a facer? Vámonos escaldar uns minutiños. Vámonos escurrir. Sí. Vamos a facer unha salsiña con carne picada, con tociño entrefebrado e con tomate. Vale, vámonos mesturar todo. Vamos a facer unha bechamel, vámonos cubrir e vámonos gratiñar no forno. Bueno, vamos a aplaudir a Xulio, Que ben vendido. Que ben vendido a súa receita, don Xulio sin Mato. coller aire, E sin coller aire, moi Estou ben. preparando para badaladas. Pois isto, porque 12 feixóns, 12 badaladas. Recordade, Para que poder temos facer textos largos. Claro, a nosa campaña está aberta. Exactamente, queremos dar as badaladas. Xulio Mato vai facer unha mestura... Bueno, uns feixóns boloñesa. Más ou menos. Feixóns boloñeses, No, vamos a chamar. vamos a chamar un guisiño de feixóns con carne, Vale. gratiñados. Begoña Vázquez. Isto en Bolonia Begoña non Vázquez podía. vai Que facer vai hoxe unha ensalada. Unha ensalada morna de feixóns. Dices que ben dixe morna de feixóns. Como? Con vieiras. Oh! Di outra vez morna. Morna con vieiras. Vieiras. Vale, como vai ser? Super rica, xa verás, vai levar un pouco de zanahoria. Vamos facer unha... para comelas dunha maneira distinta, Sí. Vale, porque sempre normalmente as comémolas ao mellor pois acompañadas dun peixe ou cun pouquiño de allada, que a mí encántame con allada, que parece un espectáculo. E a verdad que agora producen un montón. A miña mãe este ano fixos tamén en bote, que nunca se embotara, dixo, a ver que vos sale. Entón probaremos dentro dunha temporada. Pues ben, Sí, Dios, de salir ben. bueno. Entón, é un vegetal que se dá moi ben de acompañamento, pero tamén para comer solo, cun ovo cocido ou así, está perfecto. Eu o que vou facer é cortala moi finiña, cocela pouquiño tempo, e vámola a saltear cun pouquiño de cenoria e poñelas acompañadas na ensalada cabieira. Pois hoxe, como onte foi o meu aniversario, que hoxe é día 3, onte foi día 2, Trouxeches algo?
O venres, Peti, non estabas aquí. O venres non estabas para probar. Pois Estuveras para probar. traídelo tarde. En calquera caso, hoxe, o que vai levar todo o que sobre, Vas ser tú. vou ser eu. Señoras e señores, cociñamos feixóns verdes, no voltas co prato, imos con Begoña Vázquez. Veña, vamos alá. Vamos alá. Vamos. Yo, yo. 34 paus, Aquí onde me ves. 34 paus. Que mal levados. Que va, Que va, Home. Non me digas que mal levados. Mira esta cara. Tens que tomar moito feixón. Máxico. Máxico, sí, sí. Mira, vamos a cortar moi Eso finiño, vos, moi estira finiño. pelo. Vale, sí, estira Sí, chapel. sí. Sí, sí. Sí, sí. Bueno, entón, vale picar tamén Vamos como a picar Xulio, moi non? finiño, moi finiño, moi finiño. Mais incluso que Xulio, casi. Sí, un pouquiño máis. Así, cortámoslos en tres. Así. Se non queremos cortar así, podémoslo cortar un pouquiño máis gordiño, ou se queremos podémoslo cortar así ao viés, como vale. sabes, está ben. Hai quen di, Bego, que se planta en todas as casas. Pode ser que sí que se plante en todas as casas, Na miña casa É unha plantas forma de un decir que montón, se planta un moito. montón, sí. Non? E sí, é diferentes tamén. Este é o verde, pero eu chamo os jaspeados. Os jaspeados, estes. Por qué? Os que son blancos. Hai blancos, os que son blancos, blancos, sí, sí. vermellos, que se plantaban moitísimo antes. Sí. Que despois, como quedan as fabas, é a faba que se usaba no caldo. Claro, Por lo menos porque na miña secan zona. e sacarlle. Secan e sacarlle Es tiñas que a faba. pisala. Joder, cantas Sí, veces piselle. pisaches moito. Moitísimo, se Sí, sí. métese todo por... Buah, pica moitísimo, Pero moitísimo. Bueno, a xente que nos chame, vale? Si pisou algunha vez as fabas ou os feixóns, que nos chame 881 365536. Queremos saber se vos gusta ou non vos gusta a faba, o feixón, a xudía, todo o que temos hoxe aquí na Voltas co Prato. Recordade, como sempre, que repartimos cartiños, vai haber 50 euros para todos e todas que estades aí do outro lado do televisor. Que son moi simpáticas as preguntas, As preguntas son moi simpáticas. Sí, a verdad que sí. É moi fáciles. Sí, son fáciles. Tan guai. Sí, sí, sí. Para que a Acertes xente todo o mundo, Para que a xente leve os 50 euros a principio de mes. Están ben, a Porque principio de mes. a mellor hai xente que ainda non cobrou o mes. Pode ser. Porque, claro, hai xente que cobra a final e hai xente que cobra a principio. Tamén. Entonces, claro. Mira unha cousa, vas poñer a cocer ou vas botar así Mira, todo? teño a auga a ferver, vou botar así todo o día. Pero se levo 2 minutos, mientras tú dabas charleta, eu estaba No, é picando. o que me dixo o director. Ah, vale. A directora dixo, me vai botar así todo o día? No, vou nos botar a cocer xa, mira. Cara, ves, a directora fai 2 minutos. E despois temos aquí unha auga con xeo para cortarlle a cocción. Para que active a Sí, clorofila. para que non se nos poña, voulle dar a tope, Ves como para que se nos poña super verdiño, super crocante. Claro. Que é interesante tamén para a nosa ensalada. Claro, Claro. ves como eu sei? Sí. E despois vou a picar, despois de picar isto, vou picar cenoria. Marche con Xulio, o sea, paso. Deixo aquí picando. No, espera unha cousa. Espera unha cousa, que vou a poñer isto a menos de medio volumen e vou a A confitar... menos de medio volumen. Vou a confitar os corales da vieira. Vale. Que vamos facer cos corales Como da vas vieira? confeitar, por qué? Vámonos confeitar porque vamos a facer unha maionesa, Eso é unha salsiña para a nosa ensalada co coral. Vale, perdón, para a Vale. xente que ao mellor non sabe, eso é cocer en aceite, non? Sí, confeitar. con aceite. Exacto. Un par de minutiños así. Vámolo a meter aí. Teño demasiado aceite. Sí. Vou tocar aquí un pouco, así. E vou non meter aí. Así. E así deixo hasta cando volvar de... Corais en aceite aí confeitándose. Cando volver donde Xulio. Xudías cocéndose, tan só 2 minutos valle cortar a cocción para activar a clorofila. Nós, mentras tanto, activamos as pernas cara Xulio Mate. A ver como se baila con 34. Quita aí! Ra! Ui, casi me pego Bueno, eu- castañazo. Eu teño que... Xa é tradición, porque xa levamos 4 anos celebrando o teu aniversario. É verdad. E é todos os verdad. anos che digo o mismo. E digo cho de corazón. Ojalá chegues aos que aparentas. É riso público. É moi gracioso. É riso tamén a directora, o resto. Sí, sí, que gracioso. Ata agora está chegando Que sorte. gracioso. Bueno, está me dando sorte, é verdad. Claro, que estás chegando, estás É verdad. chegando... Eu A verdade é que a cada paso estás moi conto- novo, porque ti aquí empezache moi mal. Sí, moi mal. Acordaste, Begoña, que decíamos, Sí, "Xa será sí. este señor". Sí, sí, pensábamos que tiña xa 40 ou 40 e pico. Sí, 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 sí. Sí, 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 sí. Sí, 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 sí. Mira, a ver, Cantos aparenta, a ver? telexornal, saltou a noticia, Cañota rejuvenece. Como é o ese...
O que rejuvenecía da película? Pablo, do telexornal. No, no, da película que rejuvenecía. Benjamin Button. Ese. Sí. Benjamin Button. Témolo Pues tú, aquí. o sea, estou máis novo agora. Sí, estás bastante millor, Sí. Sí. Hombre, tamén porque te cuidamos nós, non? Senón... Vale. Claro, porque nós Vale. témolo aquí en palmitas. Sí, claro, Sí. unha cousa... De feito, temos 12 cuidados, 12 badaladas. 12 cuidados! 12 badaladas! Toma aí. Pues mira, 2 dientes de allo, unha cebola e unha cenoria, vale? Eu vou dar un poquinho máis de cocción. Os meus fixós que xa están aquí. Xa ten, ves, unha fermosa cor verde. 2 minutos como de Begoña? No, eu vou necesitar cocer un poquinho máis, pero non, 5 minutiños, non máis. Eu tiña xa agua con sal e despois vamos a utilizar parte desta agua tamén. Ao respecto da nosa petición de facer as badaladas, Sí. Xa se está postulando? Quero recalcarlle á señora Televisión de Galicia Sí. que nas redes sociais a xente está moi con nós, Sí. Está con nós moitísimo. E nós con eles. E nós, claro, e nós con eles, o sea Claro, que... nós con eles somos legión. Non digo nada, sempre buscan máis ou menos 2, 3 persoas, unha, dúas, tres. Sí. Inda que non sexamos persoas, nos vimos igual. Ya está. Bueno, un poquito... Digo Sí. que pode vir a nosa convidada tamén, as badaladas. Sí. Se non ven as badaladas, por lo menos que veña hoxe. Por lo menos que veña Pois hoxe. non. Quere la chamar? Sí. Que veña, por favor, Estelita de Vilar Mayor. Un aplauso. Hola, Estelita. Hola, boas tardes. Que tal, como estás? Moi ben. Benvida, arrímate aquí a Xulio Manto conmigo. Hola, Como Estelita. estás? Ben, moi Ben, ben. todo ben? Sí, genial. Si necesitas algo? ¿No? ¿Agua? ¿No? Vale. Unha copa de champán, se pode. Por eso non teño. Que sean dúas. Que sean dúas, verdad? Tres. Para celebrar o meu aniversario. Moi Eso ben. Bueno, Estelita, temos feixón, xudías. Eso é. Non sei que tal te levas con elas. Eu ben. Ben? Sí. Sí? Nunca me perdí aí con eles, ni nada, levan genial. Non tuvexe ningún problema con elas, No. ni se che enredaron, ni nada, non? Nada. Bueno, pois que che conto lá o Xulio que é o que vai facer. Bueno, pues mira, Estelita, primeiro benvida, e agora vouche contar. Mira, eu cortei nas en tiriñas, que vas ver que Bego tamén as cortou un poquinho máis finas, ves, porque así en 5 minutinhos vamos a ter cocidas. Vale, ahora estou facendo aquí un refrito, allo, cebola e unha cenoria. E vamos a picar este touciño, ben picadiño, e vamos a engadir esta carne picada. Entón vamos a facer pois, como se fora a base dunha boloñesa. Vamos a botar incluso o tomate, todo, pero despois vamos a mesturar as xudías e vamos a facer unha bechamel. Vale. E vai nos quedar un gratiñado así de xudías riquísimo. Vamos aí con Xulio, ven. Vente para aquí, mira, picámoslo ben picadiño. Esta é unha destas que ven xa curada e ao punto de sal, vale? Se xa podría comer así, xo. Sí, pero non che vou dar porque non teño moita. No. Además, ten moita grasa. Entón, bueno, xa... Ben, hai 15 días estabas en Nova York comendo trapallada e No, xa ahora estamos. eres fit. Ahora eres fit. Non son... E ali eras fat. Bueno, pero por eso, ahora teño que ser fit. Claro. Pois mira, ainda que non se nos acabara de pochar, vamos a botar xa o touciño porque esta grasiña que di cañotas vai nos Eso axudar tamén, vai dar... Dalle condimento. sabor. Vai dar sabor, Mira unha cousa, a carne picada é tenreira porco... Esta é tenreira. Só. Esta é tenreira, podemos usar como máis nos guste. Só porco, só tenreira, incluso de polo. Queda moi rico, eh? Sí, pero... por que escolleches tenreira? Pois porque... Foi a que che trouxeron. É a que me trouxeron. Claro. Pero que, se tiveres que escoller ti, cal A escollerías? mí gusta mesturar, tenreira e porco. E agora, pouco a pouco, estou metendo tamén un poquinho de polo, que lle vai moi ben, a mestura. Pago un 6, 3, 10. 600, 300 e 100. 600 de tenreira, 300 de porco e 100 de polo. Iso é unha regra mnemotécnica, ou algo? No, eso é... Provei así a primeira vez, gustoume, xa quedou. Ah, quedouche jardada aí. Sí. 6-3-1. Sí. Unha boa combinación para o candado da maleta, 6-3-1. Ahora xa sabedes, aeropuertos del mundo. Bueno, pues nada, pues Bueno, entonces, como vai? Facendo eso, ahora vou ir escurrindo os feixos. Ah, xo vas a sacar. Sí, porque non quero que se pasen tampouco. Bueno, pues entonces nós marchamos con Bego. Esta é a idea de Xulio. Vamos con Bego. Genial. Sí? Vamos, Veña. sin problema. Con Begoña, arrímate aquí. Benvida a esta mesa. Hola, Begoña. Benvidas. Bueno, eu teño unha ensaladiña con vieiras. Bien. Vale, gustanche? Sí. Por bonar marcar un pouquiño para acompañar a nosa ensalada. Eses feixóns iban a estar 2 minutos, hai 20 minutos. Como que hai 20 minutos acaba de empezar a ferver. Hai 20 minutos Xa vas iban a estar 2 tocarme- minutos. Non me veñas a tocar as narices. Empezou o Rebeca. programa e iban a estar 2 minutos. Hai 10 programas. Mira. Hai 10 programas. Cando eu estaba en Nova York, estaban aí os feixóns. Sodes majísimos. Mira como se ría outra. Mira pa aí. Recocidos xa. Tú sí que estás recocido. Xa non van a activar a clorofila. Tú sí que estás recocido. Marchoulle a Mira como clorofila. estás, cóidate, Cóidate, que mira como estás. Teño moi boa pinta. Mira, finiños, e pois o que vamos facer é saltealos con un pouquiño de cenoria
E vou facer unha ensaladiña. Vamos, E que vou facer? Vou facer directamente a vinagreta, despois cos feixóns, vale? Co feixón e ca cenoria. Dixo que tiñan bo aspecto, eh? Home, porque están ben, porque vos solamente vos sabedes meter comigo. Bueno, xa está. Pouquiño, verdad. vale. Con cariño. A mí dame igual, que eu teño para dar Os corais que tiñas por aí confeitando están... Bueno, entonces teño aquí unha mayonesa, si, teño os corais aquí Hostia, confitados. son enanos, seguro. Claro, porque xa se foron encollendo. Eso que A ver, paso pero ao para que coral se cando vexa, metes mira, en aceite, cañotas. Para que se vexa, mira, mira. Velos, velos. Como están, eh? Así. Así é o que vou facer con isto unha mayonesa. Vale. Pau. O que faz é darlle moito sabor a esa ensalada, a vieira. Vale, entonces vounos a botar aquí, como isto está quente, vou facer a mayonesa. Ai, tens medo de que Claro, chalía. podese cortar. Entón, Claro. o que vamos facer é apartala pa aí e deixámoslo xa que repouse un pouquiño. E ao final de todo é cando fago a mayonesa do coral. Vale. Non sei se quer explicar algo máis ou lle digo... Nada, Faulle a pregunta de rigor. vou marcar as vieiras e despois solamente é ir Montado. montando. Sí. Non ten moito que facer. Como podedes comprobar, Xa non ten piquei moito que todo. facer. Está tranquilo. Teño que picar o tomate. Sí, ainda, ahora sí entrou yo obvio, ahora de Teño que picar o repente. tomate. Bueno, Estelita, entón teño que preguntar cal das dúas levabas ti para Vilar Maior, para a tua xente, para quen queiras. As dúas teñen boa pinta. Xa, muller, pero... Bueno, despois, cando probe, xa che direi. Pois entonces... Vas ter que ir para Lugo. Vale. Un aplauso para Estelita que está con nós no Voltas co Prato Televisión de Galicia. Bueno, en Galicia somos moito de feixón, Tanto nos gusta que ata hai xente que o leva no apelido. Como todos sabedes, os verdes son a gloria, pero tamén os amarelos, e se os deixamos secar, pois máis do mesmo. Por certo, dato curioso, só podemos chamarlles verdura cando están verdes, porque despois evolucionan a legume. Se non ustedes na casa ide por eles ao mercado, escollede deses que triscan ben tenriños, e xa logo, para comelos, pois podedes facer como picadillo, que sempre os quería cun rustrido de allo, aceite e pemento moído, como Begoña. Nós hoxe andamos a inventar, como sempre, e por iso lle damos outra volta máis ao asunto. Quen gañará? Xulio, Begoña, como sempre, en @voltascoprato teremos absolutamente todo, Vamos con Xulio Mata. Llévame todas las tardes a tu huerto y siéntate Ya, parece que se detén o tempo, entre las flores. Para aí! Que pasada, Esto, podríamos ir os dous nun día en 6, por unha carreteira nacional con esta canción. Descapotable, No. non? No, eso é un targa que tiña unha chirma. Unha chirma de tela. Bueno, allo, cebola, cenoria, o touciño e agora teño xa a carne picada aí, ves? Ahora tan pronto se nos cociña un poquinho a carne. Isto vai en tempo real, non? Sí, non hai trampa nin cartón. Vale. O sea que xa pode apurar a cociña. Pode liala aínda. Sí, bueno, estamos, eso, xa sabes que aquí neste programa en calquera momento. Ten cuidado a ver se che vai saltar, que subín o lume, Que non, como vai saltar, se non... Mira, por certo, non podemos decepcionar a xente porque hai xente, como por exemplo, Elena de Soria, que nos ve e envía fotos. Vamos ver as fotos de Elena de Soria, A ver. porque mira, fai unhas empanadas. Pasa que a empanada... Eso empanada, esa debe unha ser. de mazá, non? Home, a primeira. E a outra que debe ser lures ou algo así, ten un pouco de... É negro por dentro, luras na súa tinta, non? Pode ser lures, non, na súa tinta ou algo así. Que ricas. Sí. Pois moi ben, pois moi agradecidos de Pois, verdade de enviarnos as Soria, fotografías, Elena de Soria, que nos ve desde Soria. Camino Un bico Soria. enorme. Madre. A mí me gustaba mucho esa canción. Esa dedicamos. Elena, un bico dedicamos a Elena. enorme para ti. Con todo cariño. Rutia, Urrutia, qué bueno era. Qué bueno, va. Receita. Bueno, xa temos a carne, vale, mira. Sí. Un chorrete de salsa perris, un chorrete de salsa de soya. Vale? Ahora mesturamos todo ben, que se nos cociñe un poquinho, que nos concentre un poquinho o sabor. Mira que ben cheira, xa, isto xa cheira... É que a perris, cando lle botas, que Bueno, é unha pasada, xa dá olor, Sí, e a soya tamén. Entón, mira, aquí vamos a botar ahora Está dicindo o realizador que lle escoito todo que ula éxito. ula éxito. Mira, ahora tomate triturado. Non lle vamos a botar todo, porque pensei que había máis feixós, pero con isto vai nos chegar. E agora nada, que cociñe un par de minutos, vámoslo mesturar, e xa tiño aquí o aceite, vamos deixar que cociñe,
E vamos facer unha bexamel. Vamos a apartar do lume porque está moi quente. Vamos a decirle a verdad. Este é un guiso humilde. Begoña ven aquí cos corais, Home, Begoña ven con tal, ven con todo petit, con un carto, guiso é un humilde, guiso humilde. con sabor, Home, claro. con estilo, Contundente. con clase. No, o meu Contundente. Con agora... elegancia. Ela o que é o meu? Contundente. Que é o meu agora? Que O teu pasa? humilde non é. A ver, pero Las se me estás vieiras, contando. las vieiras. Saca vieiras. Vale, saca o con bogavante. Pois tes un arroz, Moi ben. sin máis. Moi ben. Bueno, viche como enfriei o aceite? Si sacacho do lume. E botei un poquinho de aceite frío. Para que? Para que ahora cando botemos a fariña non se nos queime. Vas botar a bechamel, eu. Vamos a facer aquí a bexamel. Vale. Ves? Xa está Ai, quente. xa ferve, sí. Eso é. Entón agora traémoslo xa aquí po lume e vamos cociñar un poquinho a fariña, como sempre, vale? Moi ben, pois deixamos cociñando aí foriña, facendo bechamel, e imos co humilde. De verdad, Menudo lunes, nos das. Sobre todo a min. Menudo lunes. Que? Mira, refogado, así xa os podes comer. Así. Están verdes ou como están? Canta a verdad. Canta a verdad. Canta a verdad. Canta a verdad. claro. Canta claro aí. Canta claro. a Que verdad. che dixo? Porque están verdes. Están verdes, Dixo que están verdes, están verdes. Aí está, mira. E a cenoria laranxa. Moi ben. Diferentes os colores. Pero están preciosas. Diferentes os colores. Un premio pa cañotas. Están preciosas. Unha medalla. No, da justo. Medalla de Galicia. Unha medalla de... Medalla de Galicia. Indo de acorda de primaria, como eran os cores. De como eran os colores, sí? Moi ben. Joder. A ver, Dime. Teño a vieira marcada. non é que sexan as receitas máis difíciles que fixestes. Pero a mí son as máis ricas. Eu non dixen... Eu esta fixena moitas veces. Está E- boa. E vendeuse moito. De Dios. Ela vai, Moito. Non te poden imaginar todo o que se vendeu. ela vai polo Claro. No, polo carto non. Está rica. Maionesa de coral. A ver se eres capaz de darlle a volta. A isto, xa lle das ti. Sí, claro, porque non me fío. A ver se eres capaz de darlle a volta. Mayonesa de vieira, con sabor vieira. Sabes por que fixen eu esta mayonesa? Porque a min o coral non era unha cousa das que máis me gustara. A mí tampouco, ves? Entonces, Gústame moitísimo máis pero o bicho. o sabor encántame. Entonces, como facemos? Texturizámoslo de outra maneira, dámoslle outra volta e xa está. Tío, como texturiza esta muller, eh? Vai, É unha que texturizadora. Un pouco de aceite, vamos facer a vinagreta en quente. Aí vai. Buah. Vamos a apagarlle, xa está o aceite aí. E agora, Non un para. pouco de vinagre. Vale. Canta cantidad? A ver se sabes. Espera. Canta cantidad. Jaime, Que foi? mira unha cousa. Parece como a min que son sinxelas ou que están curradas. A ver, para outra persona, a mellor son fáciles, pero para ti Moi ben, Jaime. non o teño moi claro. Moi ben, sí, señor. Claro que sí. Ti saberías facelas. Un Home, bico claro pa... que sí. Un aplauso para Jaime, que dixo a verdad. Dixo a verdad. Sí, señor. Bueno, Jaime di que sabería facelas. Hai no que ver, eh? Non era mala idea de traer tamén un día Jaime máis eu aquí un día. Moi ben. Jaime Rocío máis eu. Me parece ben. Jano, eu sin duda, Apúntaste, sí, non? Sí, home, claro. Vale, perfecto. Pues Nos vimos probar. Por nada, pois... Preparademos para perder, eso sí. seguro. Contra mí, o sea, eu perdo seguro. Bueno, Jaime, ti siga o teu que nós seguimos ao noso. Perfecto. Mire, xa temos a mayonesa. Maionesa de Vieira. Xa está. Ves? Que ben nos queda. Sí, queda con unha cor así moi chuliña. Por exemplo, facemos un arroz de vieiras. Por mira, podemoslle facer. Aquí botamos un galliño. Esta salsiña quédanos espectacular. Perdón, as vedes? proporcións de sempre. 200 Sempre, de aceite. sempre. Vale. 200 de aceite, un ovo, un pouco de sal. En este caso vamos a engadir un pouquiño de lima, de zume de lima. Vale? Esta non é unha maionesa calquera, é unha maionesa con coral, coral de Vieira, lima... Vai na con mexillón tamén. A ver, é unha señora maionesa, digo, por ben. Claro, menos mal. Menos mal. Digo, por ben, é unha señora maionesa. Mira, podes estirar moi ben as vieiras. Non? Dache pa moita cantidad. Non, é que claro, con 4 vieiras daslle comer a unha familia. Marfabas menos A vieiras. 7, sí. Xa está. Vamos, Non hai a problema. 7 familias, dalle. Tío, É así, mira que ben. Ora vou cortar finiña a vieira, bueno, vale? Así. Voute deixar Pa que lle cortando. toque a todo o mundo. Sí, voute deixar, sí, porque toque algo a todo o mundo.
Deixamos aquí a Begoña fileteando, loncheando, cortando a vieira. Vamos con Xulio. Mira como esto. Falla así, tía Jaime, para que pare. Falla así. Falla así. Gracias, Jaime. Está pilladísimo, No, ten pilladísimo a min. Ah, bueno, sí. Bueno, mira. Salsiña feita. Deixa reduce un pouco o tomate. Como ule? Di como ule. Ule moi ben. Moi ben. Vale. Pero é que a min a carne picada encanta. Bueno, pois aí temos os feixós. E aquí temos A bexamel. a bexamel, mira, lixeiriña, porque queremos que sexa panapar. Entón, vamos pa aquí con esto. Vamos a botar por riba os feixós. Está me dicindo o reloxo oficial da Televisión de Galicia que tes 6 minutos para que remate o Pois programa. necesitaba 5 só para gratinar, pero vamos a intentar acelerar un pouco. Mira, mesturamos todo ben. Isto vamos a sacar aquí para que se vexa, se non se ve. Saca o leite tamén, cañotas, por favor. Saco o leite de aquí, veña. Sí. Dame para aquí. Tío teo, veña, tío teo. Aí Ti está. cociña. Mira, mesturamos ben. E o que vamos a facer é estender nesta placa de forno. Isto xa ten outra traza, Home, Outra isto idea, é... outro isto é- empaque. Claro, isto é como se foran os espaguetis, pero os espaguetis son feixós. Moito máis... moito máis sano. Home, claro. E veces sin glute, pero aí a bexamel leva fariña. Sí. Pero bueno, está moi ben, Estiramos ben, para que nos faga unha capa, vale? Gústame a idea, gústame Unha a base, idea. quero Moito. decir. E agora vas botar por riba toda a bexamel. Isto é moi aparante. Isto é como se fora un pastel, E agora o que facemos é, vamos a botar a bexamel por riba. Co rico. Que, como ves? Vexo moi ben. Isto sí que é doado, Xa vexo que me está entrando a min a ganas de... Mira, e agora, coa axuda dunha espátula, de estiramos facelo, ben para cubrir, Sí, sí. que nos cubra toda a superficie. Isto é moi fácil. Isto que queremos que nos quede un pouco máis contundente, facemos unha bexamel un poquinho máis espesa, pero que nos si faga está unha ben. capa, pero así eu penso que é máis que suficiente. E agora, como non, vamos a Claro. Tarzúa, collemos un queixo destes rallados, Claro. o sea, destes Oh. curaos, e metémoslle un pouquiño de queixo por riba e gratiñamos no forno. Que es un pouco? No, non te... Paro! Chegou o inverno. Ostra, cañotas con arzúa. Teño canas Curao. agora. máis. Sí? Máis canas. Bueno, e agora vamos a meter a gratiñar no forno. Vamos ao forno. E mentres gratina, vamos ao carromático e lle picamos un pouco. Vale, pues. Unhas ervas. Tiba, Alá. vamos ao carromático, veña. Charlie, vente ao carromático. Vale, teño. Vente ao carromático. Xuli, vamos ao carromático. vamos. Benvidos ao carromático. Do voltas co prato. Aquí temos todos os sabores. Toda esa selva de aromas que temos neste programa está aquí concentrada no carromático. E que lle botarías, ti? A ver, que lle Tomiño, botarías eso? ceboliño. Que lleva que botar? Home, no. A ver, se é como No, se no, fora- que lle botaría eu? Temos unha especie de boloñesa, pero vamos a botar un poquinho de alfábega. Home, ¿vale? claro, alfábega, Vamos que a cortar perfecto. un poquinho de alfábega e vamos a botar un poquinho de romeo tamén, vale? Que isto que vamos a facer é picarlo romeo todo. está guai, E un poquinho de tomiño. Ole, ben. Tomiño tes, por aí? Sí. Romeu. Mira, vamos a picar todo e así con isto vamos a ter un montón de aroma no último momento. Vamos con Xulio Mato. Vamos. Vamos, estupendo, maravilloso, rico, sabor, estilo. Aí. Bueno, mira, vou te deixar aquí picando. Vale, sigue. Vou paso por xunta Begoña, limpo o queixo que teño por riba e vou co público do voltas Espera, co prato. de hecho teño un paño limpo. No, si xa se fundiu. Ahora. Claro. ¿Quieres Bastante mi bombón. concha? ¿Quieres mi concha? ¿Quieres mi concha? Sí, ¿quieres mi concha? E ahora sabes como tens que fazer, ben ti? estás? Sabes como tens que facer ti pa parar a música? No. Quer dicir, Jaime, e facer así. Jaime! Pero mira pa cámara. Eu mirei para Jaime. Tens unha cámara aí. A Vale. vida é así. Vale, no, está Eu ben. son cociñeira. Está ben, Bueno, piña, dalle. Vas a emplatar xa? É que é un montaxe. Vale, sí. Entón, dalle. teño a leituga por debaixo, Atendemos pelei o isto. tomatiño e deixei o tomatiño aí para que me pegue no aro. Vale. E agora vamos con estes feixóns. Enterro ten sabor, Así. Mira que ben queda. Enterro ten sabor, Isto só queres facer, a ver. É unha idea de presentación, pero despois, a ver, cada un fai o que lle dá Buah. gana. Pode botar por encima a lechuga co tomate, vai che quedar ben rico igual. Ves como cheira un pouquiño así a vinagreta morna, que lle queda moi ben. Sí. Así. Como sabe, Aí. Begoña? Bueno, a veces. Ahora vamos poñer os... Hola, A vieira, a así, vieira. vámola colocando un pouquiño a pouco. Mira, ves a trampa era esta. Mira, aí que está simplemente marcadiña un pouquiño solo. A trampa era esta. Que Porque trampa? pensabas que che iba a poñer 27 cachos de vieira e unha sola loncheada. Como que é unha sola? Si, había Bueno, unha 8 e media, vieiras. unha e Había media. 8 vieiras. Dúas. Sí, home, sí. Entón, si queres Non hai dúas. máis.
Sí que tengo día hoxe contigo, Tes o día comigo, Sí. Home, dixesme que me conservaba fatal. O sea, nada máis empezar o Tamén te dixo programa. Xulio. Pero Tamén te empezaches dixo Xulio. ti. Claro, pero Empezaches ti. eu falo desde a distancia. Veña, saca iso. Vamos a sacar a venga. rodiña. Aí vai. Mira, aí queda. Oh, queda perfecto, mira. E agora, Mira que bonito. rematámola con esa salsiña dos corais. Ala, Moi rico, listo. Bueno, espectacular. Que che parece? Espectacular. Unha super ensalada. Espera, damosche o aplauso á volta, vale? Porque vou marchar con Paréceme moi ben. Estelita de Vilar Maior. Vamos, Pablo. A ver, A ver. Vas ter un problema, Estelita. É logo. Home, porque eu creo que as dúas... Si, son moi boas as dúas. Eu creo que sí, Non sei. Terei que dicir ao meu paladar que saboree Que ben. espabile, claro. Vamos facer unha enquisa rápida co público. Levantade a mão según vos parezca que pode estar máis boa unha ou outra, vale? Quen pensa que vai estar máis rica a de Don Xulio Mato que está no forno? Que levanta a mão. Bueno, hai Xuliers por aquí. E agora quen cree que vai estar máis bo? O de Begoña Vázquez, que levanta a mão. Ostras, moito... está igualado, Está... Bueno, é que a xente vai á Vieira, sabes? Sí. A xente vai á Vieira porque é o caro. É así, o carto é o caro. Vamos velo. Sí? Vale, sí. Veña, vamos dar un aplauso a Estelita que está con nós. Vamos con Begoña Vázquez. Veña. Ponte por aí, por ese lado. Vamos alá. Fixadevos... Unha pintaza. Un pouquiño. E vamos a sacar este, a ver se non se nos desmonta. Aí. Listo, e agora tamén, pois un pouquiño da salsiña. Pois, señoras e señores, Sí. evidentemente, vendo esta maionesa do Coral da Vieira e da presentación que fixo Begoña Vázquez, pido un aplauso para a muller do Río. Mira. Vamos ao forno de Xulio. Estelita, abre yo aí. Vamos alá. Veña. A ver o que sale de aí. A ver. Bueno, tempo real, Tempo real, claro, porque non hai máis tempo. Ui, cuidado. Claro, Non hai máis real tempo. que... Bueno. Ben. Ai, vai, que isto pesa, vamos pa aí. Bueno, tachán, tachán, aí. Mira que chuladita. E agora que va. facemos? Isto que digamos está alfábega, este tomillo, Arriba. este romeo. Botámoslo por riba, entón xa temos... Ai, que ben ode. Ai, que ben, Ese ole, calorciño, verdad? que gusto. Pois vamos dar tamén un super aplauso ao de Silleda. Moitas gracias. E agora vamos coller con un chisme do que utilizamos Claro, cos parretes. como si foran espaguetis, claro. Entón, poñemos aí, mira que... Como te vas a poñer este? Sí. Eu creo que... Isto é unha maravilla, Que ben, Moi boas pintas. Espera, que penso que vai quedar máis bonito co... En media hora, fixaron os dous. Sí, sí, Se no, estades é sin sin ideas, trampa, tedes feixóns na horta, e tedes vieiras. Pois xa sabedes, se non tedes vieiras, a de Xulio Mato. No congelador. No congelador, xa veremos. A ver se están ou non están. Vamos probar? Vamos. Sí. Veña, aí ao cabeceiro da mesa, aí á esquerda. Vamos alá, chegou o momento de Estelita de Vilar Maior, que ten que probar dúas receitas moi ricas. Por unha banda temos os feixóns, os feixóns de Begoña Vázquez coas... Espera que che vou sacar un pouco o queixo. Teño moito queixo. Sí, está gratinado. Pois Xulías, veña, vai dando, Estelita, cando queres, probando as dúas. Gratiñou mi Xulio Mato. Cuidado que está quente, Estelita. E imos ir a Lugo, repartir cartiños. Don Siteo, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? De momento, ben. No, iso a nós que nos alegra, evidentemente. Veña, vamos ir coa pregunta de concurso, sabes que son 3 respostas, só unha é correcta. Levantamos a pregunta, compañeras, compañeiros, cal destas receitas non adoita levar feixóns verdes? Cal non leva feixóns verdes? A. Cal non leva. Cal non leva, vouche dicir 3. A. Feixóns con xamón. B. Torta larpeira. Ou C. Ensalada rusa. Torta larpeira. Eu creo que vai ben, Pode ser. Home. pero vámoslo comprobar. Aí está, un aplauso para vos, Teo. Moi ben. 50 eurinhos. Grazas. Nada, un bico grande, gracias por chamar. Boas tardes para ti e para todos os compañeiros que tes aí no programa. Moitas Moitas gracias por gracias. chamar, un bico grande. Taloguiño. Chao, chao. 50 euros para dos Teo de Lugo. E chega o momento de... Sí. Estelita, que me ten que dicir quen gañou a voltas co prato do día de hoxe? Pois,
Begoña. Pois Begoña, Begoña Vázquez. Pois os Rieiros, aí está. Señoras, señores, nós marchamos. Queden, como sempre, co telexornal serán mañá máis receitas no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao.